Boiro conta cun novo tramo de carril bici pola rúa Salvador Allende que vai dende o paseo marítimo ata o centro urbano. Así mesmo, durante a xornada de inauguración, o Club Ciclista Barbanza presentou o seu equipo para a tempada 2022. O Concello de Boiro inaugurou un novo tramo de carril bici que discorre pola rúa Salvador Allende e conecta o paseo marítimo co centro urbano. O novo tramo de carril bici que se ven de realizar de 420 metros lineais conecta a xa existente que percorre o paseo marítimo de Barraña con núcleo urbano pola rúa Salvador Allende. Ademais, levouse a cabo a reparación de varios tramos deteriorados no paseo existente. A reparación e o mantenimiento do carril bici existente que circula entre a zona do Saltiño e a zona das colonias. Foi unha actuación que supuxo un coste para o Concello de 36.000 euros e que levaba moito tempo necesitando unha reparación importante. Non só se repararon os aspectos máis destacables onde se provocaba algún tipo de incidente para os usuarios da bicicleta, sino que tamén se fixo un pintado a todo o circuito, especialmente con temas de antideslizado para que non houbera problemas na práctica deportiva do ciclismo no noso concello. Así mesmo, a concelleira recordou a inclusión de Boiro na rede de cidades da bicicleta nos últimos días. Aprobouse a incorporación do Concello de Boiro á rede de cidades e vilas a prol da bicicleta no noso concello, nos seus concellos. Iso vai a supoñer pois un importante traballo de conexión, de asesoramento que nos vai a poder permitir ampliar esta rede e esta vía verde de uso alternativo aos vehículos de motor, e en este caso sería a efectos do uso da bicicleta. E tamén moi importante que xa estamos traballando con novas infraestructuras a prol da uso da bicicleta no Concello de Boiro. Un primeiro pois é que estamos a desenvolver pois un proxecto de carril bici para a parroquia de Escarabote, que conecte dende a zona das colonias ata a zona de Escarabote, e despois pois tamén estamos tamén analizando como poder levar o carril bici tamén á parroquia de Cabo de Cruz. Logo da inauguración cun percorrido polo novo tramo de carril bici, o Club Ciclista Barbanza realizou a presentación do seu equipo para a tempada 2022. O seu presidente mostrouse moi satisfeito polos pasos que se van dando. Despois de todos os pasos que se teñen dado, de todas as portas as que se temos chamado, que gracias a Dios casi todas responderon, de todos os sacrificios que se fixeron en compañía de outras moitas personas, logramos ter o que temos hoxe. Un club afincado, un club definido, un club con todas as categorías, hasta cadetes en principio eran, pero bueno, levamos 2 anos levando tamén de juveniles, que aí é onde termina a nosa labor. Bueno, sen unha satisfacción tremenda ver todo isto que temos detrás de nós, é o que virán. Desear que os compañeros continúen con esta iniciativa, con este traballo, e que leven a labor hasta o final. O presidente da Federación Galega de Ciclismo aproveitou para destacar o traballo realizado tanto polo concello como polo clube. Agradecerlle sobre todo a ilusión e a pasión que poñen por este deporte, a xunta directiva, a todos os colaboradores, a todos os patrocinadores e, como non, tamén ao Concello de Boiro por esa aposta que tamén aproveitamos neste día da presentación das escolas e do equipo e do clube deste clube de ciclista Boiro, e tamén aproveitando pois ese uso da mobilidade da bicicleta no Concello de Boiro con esta inauguración do novo carril bici que, como ben dicía antes, Dores, a concelleira, pois é unha aposta sobre todo para a actividade deportiva, para a mobilidade sostible, e unha aposta tamén para que os usuarios da bicicleta, pero sobre todo para os veciños, podan disfrutar da bicicleta, da mobilidade dunha forma segura, dunha forma sostible e dunha forma moi bonita tamén para as familias, para que podan recorrer este concello tan bonito, sobre todo por este entorno que temos da playa, este entorno que temos aquí, que a verdade é que é unha maravilla. O obxectivo do concello con esta iniciativa é mellorar os servizos e seguir aumentando a superficie de carril bici para conectar os diversos núcleos de poboación e favorecer a mobilidade sostible.